Hai xa pouco máis de 4 anos abría este canal de YouTube cun vídeo onde puñamos a lupa sobre a perspectiva queer en Shingeki no Kyojin, anime que concluíu hai escasas semanas na redacción deste guión. É por isto que sinto esta obra moi achegada a min, por levar o meu carón tanto tempo e por servir de tiro de partida para este meu proxecto máis importante, o mesmo que me permite estar aquí contándoche isto e que ti me escuites. Por desgraza, non todo o mundo viviu o peche da obra de Hajime Isayama dunha forma comprensiva. O final do manga foi obxecto de moitas críticas por parte de xente que seguía a lectura a medida que ian saindo os capítulos. E conto así porque cando abrín as redes sociais o día da emisión do último episodio da adaptación animada, a cal conta cunha lixeira reescritura que no manga pasou máis desapercibida, a impresión xeral que me transmitiu a xente foi de agradecemento ao autor, moi diferente da que se vio no manga. Shingeki no Kyojin é unha obra que vai abrindo portas cheas de misterios constantemente, como se Isayama fose un xastre que cada vez quere incorporar máis fíos á súa creación. Se de algo gañou fama a obra é de que cada vez que chegaba un checkpoint chave na historia, este suscitaba máis dúbidas aínda. Un caso que ilustra moi ben isto é o xiro argumental por excelencia da serie, a chegada ao Soto que parecía no seu día ser case a porta ao serre da obra. Todo isto para resultar ao final no principio dunha trama completamente nova que facía ver insignificante todo vivido até aquel momento. O que se me preguntades é o que fai evoluir a Shingeki no Kyojin de unha moi boa serie a unha obra prima. É lóxico que estes feitos fixesen que pechar unha obra desta envergadura fose unha tarefa verdadeiramente ardua. No plano sentimental, para min o peche cumpre, sen alardes, mas é suficiente. É un toque na alma para todas as persoas que conectaran con esta obra desde que as personaxes protagonistas son crianzas. Na miña opinión, isto barre debaixo da alfombra algúns problemas no plano narrativo que si ten o final. Nada demasiado grave tampouco. Algúns momentos resultaron ser algo repetitivos e lentos para o clímax tan acelerado da obra e pareceronme desnecesarios. Ademais, eses paneis tentando deixar ver que a xente gardou na memoria a figura de Eren como un heroe tras cometer un literal xenocidio distan moito desa máxima que viña seguindo a trama desde que comeza o desenvolvemento de Gabi como personaxe que nos permite dilucidar que ao final na guerra todas as persoas somos iguais. Este é un remate cos seus acertos e os seus fallos, pois está escrita por un humano, e os humanos, como deixa claro a serie, cometen erros. Só sabe que intenta facer o que cree o mellor, mas o ser humano sabe que el pode non estar a facelo, como nos suxeren as súas palabras e xestos. Noutros animes podemos ver este pensamento maniqueísta de que existe un bo boísimo que tenta de vencer o malo malísimo para evitar que implante o seu reino de maldade por motivos individualistas. Até o mesmo Death Note, que xoga cas ideas do xusto e inxusto, deixa ver que existen accións boas e malas. A mención a esta obra pode parecer repentina, mas para min, como consumidor habitual do produto xaponés e doutros animes, estes dous comparten a característica de que romperon con mantra que cargan sempre as series de animación xaponesa de eso é para rapaces, calando cotas máis mainstream, fuxindo así do círculo típico do anime. Ante todas estas críticas, Hajime Isayama lanzou unhas poucas páxinas extra para esclarecer e engadir elementos ao final, as que no anime se adaptan durante os créditos e na escena posterior os mesmos. Mais no manga, ao saíren publicadas moito tempo despois pasaron máis baixo o radar. O autor alegou que ia publicalas na revista nos últimos números, mais que estar limitado ao mesmo número de páxinas de sempre, ampliábase agora con estes cadros extra que se incluirán en tomos recopilatorios do manga, que é o único formato no que sae do Xapón. Non obstante, aínda que afirme eso, pode ser, por como di até ter chorado lendo as redes sociais tras o final, que se deixara influenciar polas críticas destructivas que se arroxaron contra o seu pecho original nas redes sociais. Pouco tardaron en aparecer os grupos de fans dispostos a facer os seus propios finais alternativos para veren cumpridas as súas fantasías de como imaginaban o broche perfecto. Chegamos entón ao punto que me levou a escribir este artigo. É bastante común que os manga animes cun grande legado e numerosos fans conten con fanfictions baseados nunha paralela historia
historia na que acontecer algún feito dunha forma diferente. Isto é lexítimo e non ten nada de negativo a priori. E seguro que a maior parte de autorías están encantadas. Porén, neste caso, algúns de Shingeki parecen estar imbuídos nunha certa aura de desprezo e de respeto ao traballo de Isayama, alimentada polas opinións dos grupos de artistas que crearon estes fanfics. Si hei de recalcar que moitos destes grupos, cando viron que as súas accións estaban a causar odio contra Isayama, saíron a pedir que se parasen estas campañas. Por outra banda, tampouco gostaría de lanzar por terra o traballo de artistas, mais a corrente presente en redes que afirma que estes son mellores que o original nubla a súa vista, o ver que son cumpridas certas fantasías que tiñan na súa cabeza e que querían que acontecese a calquer preso. Para escribir isto, lín o máis aclamado dos fanfictions destes, Shingeki no Kyojin Requiem, o cal, aínda que se encontra inconcluso como todos, no que está escrito até agora xa se ignora a escritura de Isayama sobre algunhas personaxes. O caso que me parece máis sangrante é o da gravidez de historia, que me parece o punto central en base ao que se crea este final alternativo, nascendo o resto de diferenzas a raíz deste feito. Shingeki no Kyojin Requiem fai real a conspiración que pensou moita xente de que a futura crianza da raíña e o tamén de Eren. Logo do acordo o que chegan entre ambos os dous o conversaren durante o mesmo momento que o fan no material original. O meu ver, estes acontecementos deconstrúen o final de historia, até o punto de obxectualizala na narrativa prácticamente. O interesante na historia original, obrigada a ter descendencia cun home para preservar o sangue real, é que se ve como o seu mesmo pobo a trata como un obxecto, non a narrativa. É máis, Isayama deixa ver o mal que está a pasar historia, pois, fin de contas, douse a entender durante toda a obra que era sáfica. Nesta última parte incluso podéndose entender que era lésbica, o que faría máis cruel o matrimonio pactado con intencións de perpetuar o ciclo bélico no que ninguén, nen a mesmísima reina de Eldia, pode vivir en liberdade, para adicionar así unha capa máis de tratamento ás persoas LGBTIQ+, como analizamos no vídeo que iniciou o canal, que deixo aquí nunha anotación arriba por se o queredes ver. Nesta liña resultoume curioso que na versión animada se puxese unha escena en que vemos un saúdo afectivo entre a reina de Eldia e o proxenitor da súa filla no aniversario desta, cando non está no material original. Se cadra, foi un intento de calmar o lume arredor deste tema. Vexo no fandom de Shingeki un sentimento de menor apego ao creador da súa obra do que podemos ver con Eiichiro Oda en One Piece ou pasando o mundo dos videoxogos de Toby Fox en Undertale, por citar exemplos de xente que adora todo o que produce o creador das súas obras. Isayama non é, para moitos, un autor en si mesmo. É o que debe encamiñar a obra polo camiño que debe ser. Por eso, creo que moitas creeron lexítimo expropiarlle a autoría a súa creación. Xeralmente a xente que consume calquera obra destas características lea como espectador paciente ante todo o que está a ocorrer e probablemente xerará unha opinión en función do seu gusto. Mais é precisamente nestas obras cun grande world building onde o fandom pode dar cabida a este suceso. É o feito de que Isayama cree unha obra na que existen varios camiños lexítimos, como poden ser a escolla da Kendario Titán Colosal, a decisión que debía tomar Eren para acabar ca idea de eutanasia e máis, o que propicia unha lectura máis aberta. Roland Barthes xa postulaba que na busca do significado último do texto, a morte do autor dase diante da perda do individualismo, non podendo controlar xa as interpretacións que sobre a súa obra se fan e dividindo toda a creación literaria nunha cooperación entre produtores e receptores. Dito de outro xeito, a obra surxe cando o autor desaparece e outros se apropian dela para seguir construindo. Isto mesmo podemos leválo ao ámbito do que estamos a falar. O fandom ten a súa interpretación ou idea propia do camiño que debería andar Shingeki. E, negando o traballo do autor que morre, é el mesmo o que antepón os seus desexos e lle dan forma á obra como querían que Isayama fixese, tendo na súa voz a capacidade para case canonizar o que eles consideren. Dixen antes o fandom como colectivo porque é nestes grupos máis do que na figura da persoa que lee onde nace o gran número de opinións. Logo dos acordos pactados nos campos de cultivo que son as redes sociais e os foros. Estaremos a andar un camiño en que as autorías sexan máis percibidas como creadoras de universos sobre os que facer conteúdo e sobre os que basear os nosos fanfics ou roleplays?
Xa pechando, non procuro aquí sentar cátedra e impor unha opinión sobre uns hipotéticos límites da creación feita por aficionados, pois acho que esta ha de ser sempre libre, e máis cando é o principal piar que marca o impacto que tivo un produto na nosa cultura pop. É evidente que calquera obra ten a súa cabida se se fai desde unha idea non daniña e tendo tamén en conta os danos que poda causar sobre outras persoas, pois non debe caer en esquecemento o que aconteceu con esta obra e, como todo o que xirou en torno a isto, fixo chorar a quen nos proviu da creación que nos atrapou e que, con certeza, entregou o seu corazón para isto. Shinzo Sasageo.